Lle pasaremos os papeles que acrediten que o parque móvil corporativo da Xunta de Galicia dispón de 32 vehículos do Grupo A da marca Audi, e que en agosto de 2005, cando tomei a presidencia da Xunta de Galicia, recibimos 32 Audis adquiridos todos polos gobernos do Partido Popular. Podo dicir algunha cousa máis. O señor anterior presidente da Xunta de Galicia, e nunca me dediquei a contar os Audis, comprou 3 coches. 2 Audis A8, blindados, ano 2001, ano 2002. O último, e falo de fai moitos anos, ano 2002, tiña un precio de 331.000 euros. Vamos, que xa costaban os coches daquela. Pero bueno, outro máis tamén, un Volkswagen Touareg, que tamén mercou en xulo de 2004, nos 3 casos sin dotación orzamentaria previa, e no último caso sin procedimento de contratación. E lle podo dar outra información máis. Cando era vicepresidente e conselleiro de Política Territorial, tivo dende o primeiro día ao seu servicio e circulou polo país, inclusive na campaña electoral, subido a un Audi A8. Pero tanta demagoxia non cabe nos edificios administrativos de San Caetano. Tanta demagoxia, oportunismo e falsedade acumulada.